Hai 15 días que entrou en funcionamento o transporte público da liña Conecta Rural, un autobús gratuito que une os concellos de Moraña, Portas e o Campo Lameiro con Pontevedra. Todo o que reporta, porque aquí falamos de usos que pode ter para acudir á farmacia, ao médico en cada un dos concellos, ou ben vir á capital da provincia e facer paradas en sitios estratégicos. Primeiro na zona de Campo Longo, donde hai toda a parte administrativa da Xunta de Galicia, e a Hacienda, logo a zona dos xulgados da Parda, e por último a Montecelo. Neste tempo, ao redor de 300 persoas utilizaron este servizo, 150 usuarios en cada unha das liñas activas. Hoxe o presidente da Deputación de Pontevedra, impulsora da iniciativa, comprobou o funcionamento deste transporte, facendo o percorrido dende Portas á capital, tempo que aproveitou para falar cos veciños. Tiñamos aquí a experiencia dos usuarios que había hoxe, había dous señores maiores que saliron de Portas, que viñan a facer unha proba ao Hospital Provincial de Montecelo. Eles lle evitou coller o coche, con todo o que conleva, desde o punto de vista económico tamén de risco. O señor maior decía que, bueno, agora xa non estou moito para coller o autobús. E logo unha chica universitaria que ven á universidade 3 días de 5, e logo tamén fai o traxecto de volta. Isto todo gratuito. López recordou que este proxecto conta cunha subvención de €500 000 e que foi recoñecido entre os 100 mellores de España no eido de innovación territorial. Caso de Portas, que era o que viñamos ora comentando, hai moitos usuarios que son estudiantes, que veñen aquí ao campus de Pontevedra, e claro, eles só tiñan como recurso a liña que ven de Vilagarcía a Pontevedra, pola carretera autonómica, o que provocaba que pais e nais tiveran que utilizar transportes propios para ir acercarse a esa carretera e logo subir ese autobús. Agora non. Agora, pois o autobús pásalles casi diante da porta da casa. Dende a Deputación están moi satisfeitos coa acollida do servizo que, como experiencia pioneira, permanecerá vixente ata o primeiro semestre de 2027, aínda que non desbotan prolongar o seu funcionamento. Está sendo un éxito, desde o momento en que é un éxito cando chegue ao punto final, que será no primeiro semestre do ano 27, e aí cando vamos a afrontar as posibilidades de darlle continuidade ou non. O noso camiño é este, buscar e proporcionar servicios a concellos do rural e que vivan onde vivan, os veciños poidan ter o acceso. Este autobús gratuito de liña Conecta Rural está operativo de luns a venres, con 8 servizos diarios dende Portas e 6 dende Moraña e o Campo Lameiro. Os detalles poden consultarse na web bus.gal.